neste caso no día de hoxe. Logo poñome o voso dispor para calquera pregunta que querades facer dos asuntos que hoxe se aprobaron ou de outro tipo de cuestións, de outros ámbitos nos que non sempre comprometo unha resposta acorde á pregunta. Para ir aclarando, porque como todavía se me botou en cara que convidaba a facer preguntas, pero a resposta va pouco. Bueno, empezamos ca orde do día. Os primeiros puntos teñen que ver todo co espazos, co Departamento de Espazos Cidadáns para a solicitude de licencia. Non temos unha licencia que se concedeu para a construción dun edificio de 32 vivendas de protección autonómica no Castiñeiriño, no SUM 11. Hai tamén unha licencia para a construción dunha nave na Rúa Murcia, licencia para a reforma dun local na Rúa José Pastor. Hai licencia para a reforma interior dun edificio de 3 plantas para a apertura dunha pensión de 3 estelas na Rúa de Abrilares. Non é que vai abrir unha nova pensión, era unha pensión xa existente, é unha reforma da pensión existente. Hai tamén unha licencia para a instalación dun ascensor nun edificio de vivendas na Rúa das Rodas. Hai tamén unha licencia para unha legalización dunha execución na devesa de porches laterais e trasteiro e a demolición dunha parte que non cumplía ca legalidade que un porche dianteiro. Hai unha licencia para executar obras de elevación de cuberta nunha vivenda unifamiliar na Rúa Vite de Abaixo. Hai tamén unha licencia para a instalación dun ascensor dun edificio de vivendas na Rúa García Prieto. Hai tamén unha transmisión de licencia de taxi e o punto 11, unha adhesión do Concello de Santiago a un convenio de colaboración suscrito entre a Xunta, a FEGAM e a SEACA para o establecemento do que están a ser o sistema público de xestión de biomasa nas faixas secundarias, é dicir, todos o que son a elaboración e a execución das faixas de protección antiincendios. Hai tamén devolucións de fianzas por varios servicios, un servicio de intervención a recollida de animais abandonados do 2016 e o servicio de organización da celebración da Festa dos Maiores pola extensión do ano pasado. Hai un nomeamento de membros do xurado do 12º Premio Internacional Compostela para álbums ilustrados, un recoñecemento de obrigas de varias facturas pola tramitación, unha corrección nun punto no que informei a semana pasada na Xunta de Goberno en relativo a unha subvención que se lle concedeu ao Concello pola Consellería de Economía para a contratación temporal de desempregados correspondente ao exercicio 2019, persoas que estaban vencellados ao Risga e que van a ter contratos temporais no Concello en diferentes departamentos. Informouse que naquele acordo que a duración do contrato eran 7 meses, non, a duración do contrato van a ser 9 meses, 2 meses máis, había un erro formal. Hai tamén a corrección dun erro formal nun acordo que tiña que ver ca Sociedade Mixta Xade para a xestión do multiusos Ponte de Sara relativo á prórroga de contrato e a adopción de contas de asinatura do convenio ca Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui para o desenvolvemento do programa que todos os años ten lugar no Concello de Santiago, que é de acollemento familiar temporal, vacacións en paz para os meniños e as meniñas do Sáhara que son acollidos por familias da cidade. Hai en urxencias 2 acordos do Departamento Jorge Duarte en relativa a execución de 2 sentenzas que acaban de chegar neste 2019, que son 2 contencios administrativos, recursos presentados por Autobuses Urbanos de Lugo, Trapsa, que empresta o transporte urbano, e que están fixados coa liquidación do Servicio de Transporte Urbano no 2015 e no 2012, nomeadamente un conflito que xa se ven arrastrando que ten que ver co cálculo do custo de combustible para a maiores a man de obra, e a contrata fai esos recursos que son recoñecidos no contencioso administrativo, e a proposta de execución para estas 2 sentencias supón no primer caso 136.000 euros e 126.000 euros a maiores do que figura
no que figuren as condicións de adxudicación do transporte. Son sentencias a maiores das que foron chegando e que teñen que ver con reclamaciones mantidas no tempo respecto a cuestións do custe e do cálculo de combustible e tamén da man de obra da prestación do servicio. Hai unha proposta tamén de espazos cidadáns relativa á fase complementaria do post-2019 deste ano, onde se propoñen fundamentalmente 3 obras, unha na zona de Vidán, a reparación e consolidación da ponte de Vidán, con un custo de 447.000 euros, outra actuación na cruzada da rúa Teresa Jornet, da cruzada non da calzada da rúa Teresa Jornet, 219.000 euros, e a instalación dun parque infantil en Coto dos Olvos por 56.000 euros. O que se fan é meter estas 3 obras no complementario do POS, que se executan unha vez que se executa a parte ordinaria cas baixas e que, polo tanto, non contan en moitos casos con aportación municipal. Hai unha corrección dun erro no que era o prazo de ampliación dun prazo de execución das obras que se están a desenvolver no patio de dotación do parque infantil do CIP Quiroga Palacios. No acordo dábase unha ampliación de 2 meses cando son 3 semanas e que se corrixe. O prazo de ampliación según a execución son de 3 semanas. Hai devolución de fianza do proxecto das escolas municipais de verán 2017. Hai aprobación da contratación dun dos concertos que figuran nas festas da Ascensión, o proxecto Lorca Namorado de Ave Rábade, e o que se fai é a aprobación da contratación. Hai tamén unha cuestión sobre a cal informáramos na Xunta de Goberno da semana pasada, unha historia que viña dende a década dos 90 de unha edificación na Rúa García Prieto que non cumprira no seu momento cas condicións de licencia, que ao longo da década dos 90 e do 2000 houve un proceso individual contra a promotora que desenvolveu as obras e que logo, diante da non execución da promotora das correccións necesarias nun edificio da Rúa García Prieto que tiña que ver con cálculos de semisótanos e alturas, pois decidiuse solicitar do Concello execución subsidiaria das obras necesarias para axustar o edificio á legalidade, non? A semana pasada informábamos de que o Concello logo vai a poder repercutir a promotora a execución destas obras, pero a día de hoxe ten que executalas por execución de sentencia. Entón o que facemos é iniciar o proceso de licitación para contratar as obras por un custo de 280.000 euros. Son obras cuya finalidade van a ser o cumprimento da legalidade dunha edificación e dun conflito que se arrastra dende a década dos 90 e que logo poderemos repercutir a promotora. Hai tamén a prórroga do contrato de mantemento e conservación dos campos de fútbol que figuraba no contrato municipais e zonas verdes até 2020, unha reanualización das partidas que se están a aplicar do programa de captación de fondos europeos do Smartiago, que figura na adenda o convenio entre o Concello de Santiago e o Ministerio de Ciencia. Son fondos FEDER para innovación, tamén conveniados coas universidades e fixación de proxectos innovadores. O que se fan é a anualización das partidas para ir justificando acorde aos ritmos. Hai unha proposta tamén de Marta Lois relativa á aprobación dunha serie de actividades e gastos para a execución duns fondos que nos veñen como calquer concello polo Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. O Concello de Santiago correspondelle 18.000 euros que vai investir en 2 accións, unha en reeditar o punto Lila con personal habilitado nas festas da Ascensión, un punto de referencia e un punto de loita contra a violencia machista en eventos lúdicos da cidade. Xa se instalaron no seu momento nas festas do Apóstolo o ano pasado, reedítase agora con estes fondos que veñen do Ministerio para actividades e gastos en materia de contra a violencia de xénero, e logo vais a facer tamén unha campaña de sensibilización audiovisual en redes contra, e leo literalmente, a masculinidade tóxica, e en ese sentido adicado máis aos escolares, a prácticas de control, de micromachismos e machismos entre a xente máis nova, ensino medio, e vais a facer unha campaña de audiovisual para mover en diferentes formatos, e é os 2 destinos que van a ter estes fondos do Ministerio que se reparten para políticas contra a violencia de xénero.
E logo iníciase a licitación do procedimento e a aprobación da convocatoria de concesión de bolsas de comedor e adquisición de material escolar e actividades extraescolares para alumnados dos centros públicos. Máis que a licitación, vais lanzar o procedimento para que a xente se poda acoller a esa liña, que sabedes que se multiplicou ao longo deste mandato por 7 e que se o ano pasado era de 585.000 euros, este ano é de 600.000 euros, non? Ao montante. E que en principio pois dá servizo a 1.200 nenos e nenas do Concello, tanto para o que ten que ver a concesión de bolsas de comedor como a adquisición de material escolar ou o financiamento de actividades extraescolares nos diferentes centros e que ven sendo pois unha liña de goberno en ese sentido moi potenciada. E apróbase definitivamente un longo proxecto que tivo unha aprobación inicial en finais de 2016 e hoxe traese a aprobación definitiva de expropiación de todo o que tiña que ver os terrenos adscritos ao Castelo da Rocha, despois de resolver as alegacións. Sabedes que no seu momento, cando se desenvolveron as accións de protección sobre o Castelo da Rocha, impulsouse tamén un proceso de expropiacións, fíxose unha aprobación inicial a finais de 2016-17 dese proxecto de expropiacións que recibiu unha serie de alegacións. As alegacións son resoltas e aprobase definitivamente o proxecto de expropiación, recoñecendo varias das alegacións que aumentaron os custos da expropiación dos terrenos. Estamos a falar que finalmente sobre o inicial o que se vai a pagar na totalidade son 195.000 euros pola expropiación de terrenos do ámbito do Castelo para poder facer accións no ámbito do Castelo e unha demanda aos veciños da Rocha que isto quedara solventado de maneira definitiva e hoxe aprobouse o proxecto de expropiacións definitivo do Castelo da Rocha. E estas son todas as acordos do día de hoxe. E me poño o dispor se queredes alguna pregunta sobre estos ou, se non hai, sobre outras cuestións. Empezamos primeiro por Xunta de Goberno. Punto de las competencias sobre el edificio de García Prieto. Sí. Hace 2 semanas anunciabais que aprobabais el proyecto para los bajo cubiertas por 200.000. Hoy la novedad, ¿cuál es? Porque igual me he dejado algo. Non, nos o que anunciábamos o acordo do cumplimento da sentencia, da execución da sentencia, non? Los bajo cubiertas que aprobáis por 200.000 euros. Sí, a cantidade tal. O que facemos hoxe é sacar a concurso esa cantidade. É dicir, nós non podemos adxudicar para que se faga obra. É dicir, temos que sacar o concurso como calquera obra, non? Entón, hai unha semana ou hai dúas o que se aprobaba era a asunción de execución da sentencia e o montante que supoñía e como había que actuar, e que facemos hoxe, sacámoslo a concurso para que se presenten empresas que podan facer as obras. Vale, ese, un procedimento administrativo máis. Logo que vai ter que acontecer o que vai ter que facer o Concello no momento en que estén executadas, repercutir sobre a promotora que non cumpriu cas sentencias previas, repercutir o coste, claro, o que nos quedará, porque dende a década dos 90 acabou no Concello sin ter unha culpabilidade a ese nivel. É un paso máis, é dicir, sacar a concurso as obras, como sacamos calquera actuación. En la anterior, exactamente, en que afecta el edificio? Los bajo cubierta... Eu aí, hoxe lle fixen esa consulta, de feito, ti estabas na anterior rol de prensa, estaba Rosa. Rosa preguntou, e eu lle fixen unha pregunta a Jorge de si, porque eu puxen a Jorge a disposición dos xornalistas que quixeran saber exactamente cales son as actuacións técnicas, pero parece que non lle chamou ao final, non? Entón, volvo a facer o mesmo. Vale, el hoxe me deu unha explicación, como el comentaba, un tema de altura, semisótano, pero eu prefiro que el vos lo explique con rigor, porque además como un expediente que ven da década dos 90 e que está vencellado unha sentencia, prefiro non divagar e se poñer a disposición a Jorge, se queredes un breve resumo, pero que son fundamentalmente o edificio non se axustaba a legalidade, parece ser que é reversible se non axustarse a legalidade, pero costa esta obra. Entón, o promotor no seu momento, ou non se lle requeriu como cumpría ou ben non executou, entón os particulares que denunciaron pediron que o Concello executara. Chegaron a sentencia que lle di ao Concello execute, e logo, se quere, poderá repercutirlo e pelear a repercutirlo a empresa de desenvolvemento urbanístico. Nos, agora o que vamos a facer é executar, por eso sacamos ese montante.
tamén me lo di Jorge. Dixo Moxe, pero non lembro exactamente quen era. Pero aí non hai ningún problema que ou collín esos datos e vos los dá, ou se alguén quere falar con él personalmente tamén se fala. Y en el caso del Castillo de la Rocha, sí. ¿qué cantidad de terrenos son los que se suman ahora? Bueno, parece ser que a maiores eran uns terrenos, unhas alegacións da familia Baltar que aumentan en pouco máis de 20.000 euros o que eran os custos da expropiación inicial. Vale. Exactamente os metros non o sei, pero sí que sei que é un terreno bastante grande, porque as expropiacións por a natureza dos terrenos non son excesivamente caras, é unha finca desa familia que alegou, bueno, pois a necesidade de que fora expropiada na súa totalidade, porque parece que só se expropiaba parcialmente. Vale, entón o que se fai é aceptar e o que aumenta dos 174.000 euros iniciais aos 195.000 euros para poder. Sí, creo que sí. Creo que sí. ¿Alguna cuestión por fora da Xunta de Goberno? Chicos, da gusto esto, si lo sé. Me ponía os 4 anos en elecciones.